Entre dúas terras. Que pasa, amigas, amigos? Entre dúas terras aquí estamos outra vez despois de 2 meses. 2 meses? Pois sí, Dous, aproximadamente sí. 2 meses. Bueno, moito tempo. Moito tempo. Eu son Carlos Cernadas, estou co indiscutible, co halcón milenario, non sei, ca fervenza infinita, a fervenza infinita nunca dixera, co lume que nunca se apaga, ca personalidade de un macho cabrío, que sí, Rodríguez. Como estás, amigo? Hola, que Macante? tal? Hai tradicións que nunca se perden. Vemos que as miñas presentacións, bueno, as túas sobre min, seguen Tradi. na línea. Mola. É un, como se di, un signo de identidade do podcast xa. Sí, claro. Bueno, é que merécelo. Gracias. Eres grande, eres titánico. Moitas gracias, non mereces eses eloxios. Pois moi ben, a ti que tal? Como vai eso? Que tal estes 2 mesiños? Bueno, como di outro, como era que decía? Mellor que mañán, peor que onte. No, bueno, sí, No, ao bueno, revés, non? un comentario no, porque sería ser pesimista, pero Vale, no, da igual. pesimista, sí, correcto. No, nada, xa che dixera que empecé un máster este ano, de momento estou contento. Esta semana é a segunda semana porque temos 12 semanas por semestre, pero bueno, hubo unha primeira que como de introdución, pero bueno, hubo clase de certa maneira e tal. Sí, estou contento. Xa, non sei, xa che comentarei así o máis tal, porque non sei se a xente lle importa unha puta mierda que eu faga un máster ou non, pero A bueno, ver, estou, si nos a ven é ver, porque lle importa tamén algo que falamos. A bueno, igual nosa si vida. no, pero así, cousa rápido que eu que sei, que che poida interesar, no máster que eu non sabía dache bastante libertad para que ti decidas o que queres facer. Sabes, eles é como máis que che guían, pero ti o primeiro que tuvo que facer foi presentar unha proposta de estudio. Entonces, eu o que vou facer é pois seguir un pouco na línea que tal, pero vou a eso, intentar mezclar eso, música tradicional galega con rock e tal, pero non vou facer o que fago en Sons of Exodus, vou non facer distinto, así, vou intentar buscar un bueno, violinista, pero violinista os que tocan fiddle, sabes? Que o instrumento... Sabes o que é un fiddle? Non sabes o que é un fiddle? Non? O fiddle... A ver, é un violín, pero chámanlle... A ver, a min que me corrijan, pero isto o inllo a unha persona que tocaba violín. Entonces, esa persona me mentiu, pues que te den por culo. Vamos Pero, censurar en, eso. en teoría, e que alguén me corrixe se estou equivocado, fiddle e violín o instrumento é o mismo, que cambia a maneira de tocalo. Entonces, ti cando escoitas eses rollos irlandeses, escoceses célticos así de tal con violín, ti notas que ese violín non está tocado como unha persona que interpreta Bach. É como máis castizo, sabes? Non sei, ese... Ti pensa en música celta con violín. Pois eso chamanlle fiddle. Vale? Pois eso, mierdas. Que entonces estou intentando eso, buscar eso, facer unha banda, porque temos un recital, cada un de nós temos que facer un recital de 30 minutos en xaneiro, entonces ando con esas movidas. Pero a ver, estou contento outra vez así de... Eu decía, mi má, universidade outra vez aí tal, pero bueno, hai xente, hai xente tamén, home, son xente xoven, a maioría son máis xoves que a min, pero bueno, non... Está guai, estou contento. Nada, eu que sei, o de sempre, Londres, pagar por todo e querer morirte de vez en cuando, pero por lo demais ben. Bueno, está ben, moi ben. Va- Para que vexades o que se aproveita o tempo, 2 meses aí, un mes e medio sin estar por aquí, Carlos xa se meteu no máster. Xa me metín aí nun máster. Cando acabe,
non vou ser un máster, pero eu terei o título. Espero. Moi ben. Pero eso, e ti que, bueno, entre outras cousas, fiesteo. Sí, eu festa. Eu non fixen un máster, nin me apuntei, nin nada. Nada, eu, a ver, disfrutando do verán. Bueno, aí iba a decir indo a concertos, pero realmente fun ao Rock in Rio, que xa dixamos no último que iba a asistir, que era aquí en Rianxo. E despois aquí en Rianxo tamén foron as festas da Guadalupe, que son míticas aquí. E toda a semana de ocasións sesión vermú, noite, sesión vermú, noite, sesión vermú, noite. Vamos, a darlo todo. E así que podemos falar tamén un cachiño sobre eso. Sí, fala do que por certo, antes de nada, Carlos máis eu estamos aquí, pero como non podía faltar, para os que nos estades vendo, xa vedes aquí a Kenzie, que non toseu na última hora, De momento non toseu, de momento acompáñanos no podcast, e que por moitos anos sexa así, ainda que xa velliño, pero aí está, e nada. Pois comento che si queres como foi o Rock in Rio, xa aí para entrar en calor. A saco. Bueno, pois, a ver, bueno, xa sabemos todos. Queres empezar? Dividímolo en dous cachos. O que ven sendo grupos, bandas, artistas, música, e outro o que é o relativo a logística, organización, e público e mierdas desas. Por cal queremos empezar? Sí, bueno, pois mira, como máis interesante para aquí, sobre todo para este podcast, para ser os grupos, pois empezo antes polo da logística e tal. Que, bueno, non vou falar moito desto porque realmente para ser un festival que é verdad que se fixo outros anos, pero formaban parte da festa e tal. Este é o primeiro ano que había, bueno, pulseras, que iba independiente desto, había que pagar entrada e tal. Pois moi ben, a verdad. Canto que pagaba a entrada? Bueno, que houve tramos, creo que o último tramo eran 30 euros, que non é moito, po cartel que dixamos da outra vez. O que pasa que eu collí no primeiro, costoume 14 ou 16 ou algo así, non me acordo moito, verdad. O abono. E pois había entradas de día tamén. Pero eso, moi ben, a organización moi ben, que ao final non deixaba de ser a comisión que xa levaba antes, pero bueno, máis pro. Con barras, pagábase caselles, con pulseras e tal. Non había cola para os baños, que é unha das cousas que sempre hai medo. Bueno, colas había, pero iban super fluidas e tal. Precios moi ben para ser un festival. Pois eso. Eso, todo en general non se lle pode poñer peja. E aparte, a ventaxe que ten con respecto a outros festivales, que eu noto de ir a outros festivales, é que os recintos están apartados, non? Entón, claro, ti queres facer vida, pois xente que vai a acampar ali, queres facer vida queres ir a un bar, queres ir a comer por aí fora ou así, e aquí estás todo ao lado, porque é no centro do pueblo. Entón, é onde está o auditorio, que hai un sitio moi grande de erva, e fixeron ali, entón estás todo ao lado, houve pasabares, que é xusto ao lado do recinto, entón, molou moito eso. Entón, se organizaxen ben. E os grupos, a ver, eu vou porque é ao lado da miña casa, ademais quero darlles o meu graniño de areia ca miña entrada, e ademais que comprei merchan e todo, que estaba moi chulo. Os grupos non é o meu estilo, que xa deixamos meteros aquí, música de festival, pois non é o meu estilo, pero sí que houve algún que me molou. E repaso, sí, teño a chuleta aquí, pero bueno, non vou falar de todos. Ver vin a todos, bueno, o domingo... Como é o horario? Cantos grupos había máis ou menos? E a que hora empezaba? Entre as 6 e as 7 empezaba cada día. O último día, porque foi venres, sábado... Durou 3 días o Rock in Rio? Eran 2, venres e sábado, pero houbera un concurso fallido de bandas emerxentes, que o día que houve choveu, diluviou e non se puido facer. E entón, que fixeron? Pois todas esas bandas meteronas o domingo. E fixeron un día solo co domingo, pero xa non era no recinto, xa era tamén no centro do pobo, pero ali máis nunha pista ao lado da carretera. Que eu fun, teño que dicir, pero non estuve ali, fun para os 2 últimos concertos, pero non había moita xente. Pero estuvo ben, a iniciativa está moi guai. É iso, sin máis dilación. Bueno, empezou o festi con SES.
Eso, a cantautora gallega a mí gustou moito. É verdad que ao mellor para un festi pois non pega moito, porque de feito o Asés nun festi nunca vi, pero bueno, foi el canca ao Revenidas, por exemplo, eu que sei. A mí moloume, levou ademais todo un detalle, levou a un montón de rapaces cantar con era un tema, eso. E despois veu ao Xili, xo veu ao Xili, sí, veu ao Xili, que é un grupo valenciano, sí, de música de festival, pero que me mola, porque xa os viron ano pasado, estuveron ben, animaron moitísimo a festa, estuvo moi guai. Claro, era un solo escenario, entón era SES, Duendereta, que Duendereta é un DJ, entón mentras fai o cambio no mesmo escenario, pois van así. Eso, Auxili moi guai, despois veu Caótico, que a min Caótico é o grupo máis rock dos que foi ao Rock in Rio, pero a mí non me gusta Gótico. Está ben, Si tal, despois miramos, a mí non me sona, nunca escoitei nada. E dis que ese era o grupo máis rock do Rock in Rio. Sí. Pero despois de tal, come aí unha canción ou algo. Dentro do rock é o xénero que mesmo me gusta. Non me matedes, Eso. E despois veu a Alameda do Soulna, que se algo tuveron en común, isto é unha opinión personal, se algo tuveron en común, os 2 días é que o último grupo, pois, bueno, están ben, pero como para acabar, amormaron un pouco todo así, porque, bueno, era así bastante tranquilo do que viñamos. E nada, eso todo alternado con grupos de jaites que anduveron por aí facendo pasavares pola tarde antes dos concertos en 4 zonas distintas do pobo, e ti vas con quen querías e xa está. E depois o sábado xa era o día que máis ganas tiña, porque iban grupos que xa me molaban moito. Foron os Bacalouras, que falamos deles no último, que os anexamos que fora a canción que máis os molara a Piruco, a ti e a min. Aí sí, eu a mitad do último podcast teño tan nublada, tío, porque sí, de verdade, non sei por que sería. Si, no, eu tampouco. Pero xoamos unos moitos a canción, de feito estuvamos rindonos un cacho e tal, a canción de Game Boy, bueno, pois foron eles tocar. Sí, home, sí, vale, ahora xa caí. E tocaron na sesión Bermú, que tocaron 2 grupos que eran Bacalouras máis Monolius Dop, que tamén nos vira. 2 grupos que me molan moito, que, molou a sesión Bermú, era noutra zona do pueblo, pero, espectacular, montaron ali unha cantina tamén, e moi ben, ademais facía bo tempo. O primeiro día sí que choveu a noite e sobre todo cando tocou o Caótico, que é unha boa roada, pero o resto do festival juntouse. E despois a tarde xa empezaron con Pauliña, que despois ademais estuvo abaixo a ver o resto dos concertos, estuvo moi amable ca xente ali, estuvo ben. Mondra, que é, bueno, un cantante moito, un cantante que non sei como definilo. Ten un montón de coreografía, flipas, era moi, bueno, eso, con electrónica e tal, un grupo de baile aí, 4 chavalas aí. Electronic Rien. Sí, sí. Tamén houve unha charanga, logo band, bueno, non quero tampouco en vez de saltar cosas, pero bueno, pois os platos grandes viñan con La Matumbá, que fixeron un concertazo, a verdad, estuve adiante de todo, a darlo todo, molou moitísimo. Que tamén nos vin despois por abaixo, por lo menos ao cantante, máis a outro máis andaban por ali. E Dios que te crío, que fixaron tamén un super bolazo, que a mí, eu vi en Adiós que te crío, esta é a 4ª vez ou así, nunca me gustaron, pero de verdad que esta vez cambiou o chip e encantaronme. Non sei, correo de original galego ou pois eso, molou moito. Depois podemos poñer tamén ese tema que está moi en auge ahora mismo. É pouco máis, que iba a falar pouco, ao final falei un montón. Pero bueno, creo que as sensacións foron boas, e creo que se vai repetir. Estaría ali po ano tamén. A ver se po ano levan algún... Quen pode ser de Rianxo e facer rock? Sí, non sei que será. Pode ser. Bueno, da igual, xa me salirá. Vale,
quero que me digas o teu top 3 do Rock in Rian e despois nos comentarios a xente que foi ao Rock in Rian que nos este vendo, pois estaría guai saber o top 3 de la peña. Pero o teu, cal é? Seguro, bueno, eu digo que no top 3 seguro que posa la Matumbá. Si, top 1, la Matumbá. Top 1, o sea, la Top Matumbá o Empezo polo 1, xa non deixo tempo a emoción. Pero estou preguntando por, en concreto, actuación nese festival, non porque sea de todos esos grupos. No, para min a actuación mellor... A ver, claro, eso é pode cadrar, claro. É moi subjetivo. Pero claro, teño que ser subjetivo. Si son obxectivo, teríame que fijar máis en outras cousas, pero bueno. La Matumba primeiro, e despois tudo, o sea, é que claro, non quero deixar nin a Bacalouros nin Monolios da por fora, pero vou non sei deixar, vou poñer, bueno, tamén por cousa personal, que creo que Días que te crío mereces ou un ou dous, pero vou meter a Bacalouros no 2 porque foi espectacular verlos. Ademais que o cantante é un puto personaje, perdón pola palabra, subeu salía un coche, tal, que, bueno, aquilo foi espectacular. Que por certo, subín unha story en Entre Dúas Terras, a única actividade que tivo Entre Dúas Terras neste tramo, que foi subir ese vídeo, cando tocaron Game Boy. Estuvo tirando no chan ali a cantar, a xente flipando, molou moito. E despois terceiro puño a Dios que te crío. Eso, non... Estuveron ben todos, pero bueno, é que como é un festival tan diverso e a mí hai moitas cousas que non me chaman moito, pois eso. Diría ese é o meu top 3. Pois está guai. Vale, pois ese é o top 3 de Mackenzie, entonces eso, vos poñede o voso top 3 si fostedes ao Rock in Rian, claro, senón, pois... Si, eu sei que xente da que sería foi... un pouco unha osadía, sabes? Oh, no, bueno. Hombre, vale, no. Estaba pensando que tamén si a xente, unha persona ve o cartel pode dicir o top 3 e coñece todos os grupos, pero no, porque hai que ir ao festival e hai que ver tamén a actuación. Pero bueno, da igual. Eso. Vale, siguiente tema. Si recordáchesme antes de que empezáramos a gravar que eu dixera, que non me acordaba para nada, que no primer podcast da segunda temporada íbamos a falar de Silva Redonda, que era o grupo de... iba a decir Manuel no, Piruco, joder. De Piruco, que foi o invitado do último podcast. Que, bueno, por tanto, estamos comentando antes que, bueno, dentro da nosa humildade aquí, que é unha cousa moi humilde, pero foi o podcast que tuvemos máis visualizacións, en parte, probablemente gracias á produción de Juan. Bueno, creo que non é, perdón pola corrección, creo que non é de máis visualizacións porque está o do Reso, que por ser do Reso xa tiña 1000 ou algo así. No, o do Reso, hostia, pero sí. O do Reso non tiña 300 e pico, unha cousa así. No, creo que non. Vamos a mirar, mentras sigue falando aí. Eu creo que o do Reso, o sea, ti mira, pero este último tuve 500 e algo, e eu creo que o do Reso eran 300 e pico. E era eu creo que polo do Reso. Despois está Carlos Humillado, que ten 110, non sei por que o carallo ese. Ten razón. É o máis visto. O Reso é o segundo. Perdón. Non che perdono. Entonces, o rollo é eso, que eu non me acordaba, pero bien, pero vamos a... podemos escoitar algún tema de Silva Redonda que, curiosamente, eu creo que durante ese podcast que foi larguísimo e que tuvemos a Piruco de invitado e ele está nese grupo, non escoitamos nada de Silva Redonda. Xa. Tiñemos tanto que falar ese día que... Hostia, e que beber. Si, hai algún comentario que nos puxo. Notase as cervezas a medida que vai avanzando o podcast. Bueno, se nos está escoitando... A ver, hai que ver con moderación. Era un día, era un sábado, estábamos aí entre amigos nunha casa e ao final, eso, tamén molan ese tipo de podcast. De feito, o maior podcastero, se existe esa palabra, é Jordi Wild. O último programa andaban a mojitos todos ali. De feito, un incluso dicía que a Terra era plana. Sí, no, eu ese podcast vino, vaya despropósito. É que xa, a ver, non sei, bueno, da igual, ese xa é outro tema, non nos vamos a meter a falar no noso podcast de outra xente, porque eso é de non sei. Ademais que ahora el meteuse en Podimo, sabes, non sei o que de pago, agora quen queira escoitar a Jordi Wild ten que pagar, nada, moi mal. No.
Puxo, Sí, sí. acabo de subir un Pero podcast. en YouTube podes escoitar, pero En se nos YouTube, queres sí. escoitar en iVoox ou en Spotify xa non se pode. Ah, vale, vale. Da igual, non lle demos publicidade. Bueno, eso, é verdade, el no, por que lleva por vida? O rollo, que no, si eu non mirar os comentarios do último. Unha sección po fulano da jorra xa. Sí, estámoslo planteando, é que, a verdad, ten unha facilidade de palabra bestial e moito que aportar. Mólame Cunte 175. Chupito con cada mola ou mólame. No, se facemos eso, xa non hai podcast. No, a xente na casa. Challenge. Mola. Macken debía pensar que estaba no clube da comedia. Xa, sí. Non sei por que. Ese comentario clavouseme un pouco no corazón, porque é verdade, seguramente me Pero pasei co humor. No, eu non o vexo como un comentario No, hombre, negativo. xa é un comentario Pero- jocoso. Es que, tío, é que eu estou intentando acordarme e é que eu solo teño un recordo Lagunas, abstracto. son outras lagunas. Teño un recordo abstracto agradable. Pero así en contido en concreto, Piro confesou o éxito do seu nivel de ligoteo Alquitrán e Carmín do Canca. Que grande, sería unha das persoas máis simpáticas que coñezo, sempre de borrollo un maestro. Hombre, que Piro que a puta hostia, tío. Como se notan as birras a medida que vai pasando o podcast? Ese é o comentario que dicía eu. Sí. Hostia, mira. Sí que me acordo. Aquí un comentario que sí, que cando hubo unha parte que puxemos cancións cada un, pero non entendo moi ben por qué. Non recordo, o sea, que Que eran puxeron pequenas xoias que pequenas persiguen as xoias. pequenas xoias e tal, sí. Pequenas xoias, vale, claro. E Pero que puxeron? porque eu puxera de celtas cortos que vos sorprendera, non? Porque tiña así Sí. como un rollo así algo geborro dentro tal e era instrumental. E aquí Carlos Romario fala tamén. Podería aportar que a min pásame con celtas cortos que tiño tido varios CDs deles e a canción máis famosa deles, 20 de abril, non era das miñas preferidas. O mesmo me pasa con outros grupos como a Los Suaves que unha vez fixeron un recopilatorio das mellores cancións para pasar un compañero que minoume que non estaba de Dolores e Lola, que era a única que coñecía. O sea, entendo que se refira a que, claro, que lle pasa moito que as cancións máis famosas Sí, non son eso. necesariamente as que máis che gustan, sinceramente. A mí me pasa moito eso. Sí, non hombre, sei, a ver, porque hai os típicos singles, por exemplo, moi bo exemplo de Dolores se chamaba Lola, ou Fiesta Pagana de Mago de Oz. Estaba pensando nesa, Claro, exactamente. que pasa? A ver, realmente son Eu é que moi é a bons única que temas. salto do Finisterra esa. Son moi bons temas. De feito, Fiesta Pagana é moi bo tema. Que Sí. pasa? Que é que hasta a saciedade che poñía en todos lados, entón acabas hasta as orquestas a tocan e acabas. É que eu creo que cando unha orquesta toca algo é cando deixo de escoitalo. Bueno, Cando unha orquesta toca de rock. inciso e espero que sea algo que parece que está cambiando, porque estaban nos comendo as orquestas e agora por exemplo na Guadalupe xa pasou o ano pasado, trouxeron o ano pasado a bueno, falo deste ano porque non quero cajala trouxeron a banda Gaudí, que é unha orquesta de León, se non me equivoco, que toca pop rock dos 80-90 e algunha do 2000, o sea, todos os pases son así. De feito, tocaron 3 cancións de extremo duro ao final, pero 3 das que nadie toca, non? Ama, ama e ensancha el alma, Si te vas, la vereda de la puerta de atrás, sabes? O sea, claro, sí. Así, tocaron Dios, Killing in the Name. Bueno, tocaron un montón de temas. Porque dis que son de León, non? Sí, o último pase é Claro. así máis metal, rock metal. É que León e Castilla hai que sole haber que tocar máis caña, porque eu cando iba coa orquesta había que meter máis caña, sí, Xa. porque a peña pídecho máis. Pero bueno, eles claro, aquí E pois o rollo é Bencha América de Vigo, que agora cada vez está máis tal, e agora xa miras en páginas de orquestas e xa che poñen entre as 5 top. Como que se vai vendo esa tendencia a traer máis calidad musical, porque as orquestas son todas con moita calidad musical, pero a calidad do setlist pois deixa moito que desear.
E agora tírase moito por isto. Ti tiñas que ver un martes que era Banda Gaudí o martes, que non era festivo nin nada, nin a víspera de festivo nin nada. Estaba o campo cheo. E o último pase tamén, sabes? Era... Bueno, foi a menos, pero bestial. Entón, a ver se iso vai cambiando. Obviamente non tocan Fiesta Pagana. Fiesta Pagana tocan as outras orquestas. Sí, tío, que claro, que hai... Bueno. Pois guai. En que estábamos? En Silva Redonda. Silva Redonda, eso. Pois escoitamos algo de Silva Redonda. Sí. Teño, a ver. Sorpréndeme. Eu, hostia, pensei que estabas buscando... Eu teño aquí. Poño. Eu teño... O sea, eu teño aquí, pero non o teño preparado. Se ti o tes preparado, Teño preparado. Pois venga. Como se chama o tema? É a canción Rumba Vai. É a canción que Rumba Vai. máis visualizacións ten en Google. Déxame poñer aquí unha cousa. En Google ou en YouTube? Google, perdón, en YouTube. En Google ten moitas visualizacións. Sí. Eso que son informático, cuidado. Bien. Vale, perfecto. Pois nada, vamos a dar aí a ver que tal. Dar aí Rumba Vai. Aí vamos a Piruco. Benvidas, nenas, mozas e non tan mozas. Silva Redonda presenta Rumba Vai. Ai moreno que eu quero ir a bailar o agarrado aí. Ai moreno que eu quero ir a bailar o agarrado aí. Suelto non vou poder arrimar. Ai moreno que eu quero ir a bailar o agarrado aí. Ai moreno que eu quero ir a bailar o agarrado aí. Bueno, creo que xa pide a... Sí, iba a cortalo, pero como xusto cando iba a cortar o estribillo era para poñer outro tema. Creo que... Non sei se vou decir unha animalada, pero como ten a mesma apariencia, non sei se o mellor un pelín máis pequeno, igual se chama distinto, pero eso era unha tuba. Estás de coña, non? No? Bueno, xente, espero que vos teñades máis memoria que Carlos, porque isto xa falamos no último podcast da primeira temporada, que xa dixo Piruco que era un bombardino. Bombardino! É que dixo que se iba a enfadar, creo que se chama Félix, creo que dixo que se iba a enfadar por chamarlle tuba pequena, que foi a descripción que lle dou. Vemos que Carlos non se acorda nin por que fixamos as cancións, nin siquiera se acorda do que dixo Piruco, eso que lle preguntou ele, Bueno, moi mal. Xa que hei. Bueno, a ver... É o primeiro, é como... Sabes a típica frase que che din cando te enjañas e tal? E dinche, tranquilo, home, é lunes. Bueno, pois isto é como o lunes da temporada, porque é o primeiro podcast. Pero a ver, refrescame, pero vamos a ver, pero esta canción que acabas de poñer escoitámola ese día. Non escoitamos ninguna. E entón eu como iba a facer un comentario acerca deste... Ti fixaste unha mini entrevista a Carlos, ou a Carlos, a... Que non, a Carlos non é. Entón, creo que unha das preguntas foi sobre Silva Redonda, como é, o sea, que instrumentos tiña ou que tocaban. Entón, el dixoche
el sacou o tema do bombardino. Que aínda falei o que meu abuelo tocaba o bombardino. E dixo, bueno, a ver, vai me matar o meu compañeiro, pero o bombardino, para que me entendades, é como unha tuba pequena. Dixo algo así. Bueno, pues es que son eu. Que queres que lle faga esas cosas? A ver, é que iba a decir, joder, é a primeira vez que vexo unha tuba sendo como protagonista. E non é unha tuba. Bueno, en fin. Que viva el bombardino. Eu son bombardino fan, ahora mismo. Son moi fan do bombardino. Xa o nombre mola. Xa, non, mola. Ten un sonido guai. Poñemos outra para ver a ver se cambia algo. Sí. Este é o Maio, que eu xa ya oín varias veces. Bueno, é tamén das que máis visualizacións ten. É un poema de Florencio Delgado Gurriarán. O poema é Aí ven o Maio, do 1934. Pois vamos alá. Moi reciente. Entonces, cal vas poñer agora? O Maio. Ah, coño, sí. Hostia, parece que estou apirolado. A esa percusión. Aí ven o Maio pola porta do xardín. Aí ven o Maio de enterrar o pai abril. É unha palabra que rima moi ben. Cansiño de chorar, enxoitou o seu pranto cos panos de luar. Aí está a tuba, aí está a Aí tuba. ven o Maio pola porta da campía. Aí ven o Maio galán da cotovía. Maio Garrido, cansiño de chorar, enxoitou o seu pranto cos panos de luar. Aí ven o Maio pola porta da devesa. Aí ven o Maio cos seus brincos de cireixas. Maio Garrido, cansiño de chorar, enxoitou o seu pranto cos panos de luar. Aí ven o Maio pola porta do Soutelo. Aí ven o Maio co seu colete amarelo. Maio Garrido, cansiño de chorar, enxoitou o seu pranto cos panos de luar. Non quería cortar aí os solos, pero agora como repetían xa o verso, pois eso. Bueno, que che parece? Está guai, boa execución, bo sonido. Bo son, perdón. Super fan do Bombardino de novo. Ti coñeces a gaiteiro e o gaiteiro?
A min el Non, eu son os únicos que non coñezo, o sea, Porque eu coñezo, a ver, si está Sabela tocando acordeón, da está María Piluco, ca flauta ou clarinete, non sei moi ben. Home, flauta non é, joder. Será o clarinete, non? Vale. Bueno, aí estamos os dous mal, Sí, non sei, xa. Porque o oboe é parecido, O pero pode como ser. máis gordo. É máis gordo non, máis largo, perdón. eu creo que... Sí, é un clarinete, mira. clarinete, Teño aquí, está no É o que vídeo. toca Woody Allen, é o que Está no toca vídeo, Woody mira. Allen. Félix Rodríguez, bombardino e voz. De la Fuente. Manuel Vicente, que é piruco, bombo con pratos e voz. Bueno, voz xa non vou dicir porque voz son todos. Despois, María Varela, que é outra que coñezo, que é a do clarinete. Martiño Galván, que Martiño é... Bueno, Martiño é o irmán de Sabela, que é, bueno, a que é a compositora de casi todas as cancións, polo que pon aquí no... O sea, musicalmente, refierme. É o irmán tamén, que toca o tambor. Pablo Gómez e Raquel B.prol son os gaiteiros que non coñezo, non sei, non deben ser de aquí de Rianxo, é verdade, non sei, ao mellor sí que son, pero non os coñezo. Pois Sabela Galván, acordeón e voz. Sabela Galván, para que non o coñezo, é tamén a multiinstrumentista de SES. Bueno, que son de aquí de Rianxo todos, menos creo que eses dous gaiteiros. Rianxo calidade. Pois nada, eso, a escoitar Silva Redonda. Dadlle aí visualizacións, escoitade as... Sí, que como dixamos no último episodio, incluso xa cruzaron a fronteira de Galicia, xa foron tocar a Portugal. País Vasco, non sei se hai máis sitios, pero o País Vasco con todos os piruco. Perdón, fixen un chiste aí, pero va, da igual. Non entrou ben. Que non cho oín, perdona. Da igual, no, mellor que non vou ir. Agora todo o mundo dándolle para atrás ao podcast a ver que dixo. Eu entre eles. No. E ora que? Sí, hostia, que faláramos. Faremos, danos tempo, intentamos. O que pasa é que eu creo que vai ser un fracaso, pero polas risas. Que, o sea, falamos de intentar, bueno, facer usando Artificial Intelligence unha canción inspirada en Silva Redonda. O que pasa é que eu non sei se a inteligencia artificial que vamos a usar a ver, ten recursos para isto, pero bueno. Eu en teoría tiña conta aquí. A ver, vou poñer en conta isto a xente. Agora, xa sabedes que a inteligencia artificial está aí a dalo todo. Bueno, mañán ou pasado xa nos suplantan incluso na vida. Ao final das pelis vai ser, a realidade vai superar a ficción. Bueno, hai unha inteligencia artificial que se chama Suno, que é unha pasada o que fai. É unha pasada, de verdad. Imos vos enseñar a ver si... non teño tan claro que sea unha pasada. Bueno, a ver, está bastante ben. O rollo é, para entendela é un pouco, bueno, daquela maneira, pero vamos a ir... Estou aquí iniciando sesión que pideche en 2 pasos. Vale. Esta inteligencia artificial podedera usar todos desde a casa, solo registrándoos. Eso sí, damos como límite 5 creacións ao día, pero a creación é por partida doble. Vámoslo ver ahora e xa ides entender. Vou compartir aquí a ventana. Pero unha cousa, primeiro haberá que facer unha letra. Facemos a letra por chat GPT. Pode xa facer a propia aplicación, pero é mellor facela en gallego xa que o podcast é en gallego. Claro. Ou se queres, o sea, que ten que ser... Hai que ser en galego porque senón xa apagamos. Sí, porque ademais podemos coller unha mistura de 25 poemas podríamos, pero eu creo que sería máis gracioso darlle temáticas así un pouco máis. Bueno, entonces facemos eso, non? Sí, eu primeiro diría que xénero é Silva Redonda? Porque é música tradicional, pero... É world music. Mira, pois podemos facer unha cousa. Pero claro... Traditional music... Sí, pero de donde? Xa, claro. Galicia. A ver, é que eso pode ser, pero todo isto, claro, é moi xeral. Pode estar en folk, pode estar en world music, que isto normalmente metería en world music, pero claro, world music é especificar de donde. Entonces, e claro... E se poñemos celta... Sí, pero
É que claro, é o máis cercano, porque se pos Galician tal... Podemos probar, pero non sei se lle vai dar a olla, Xa. Pero es que Celta non che vai facer nada que se parezca a isto, me parece. Pero bueno, pero non se lle pode poñer os instrumentos que queremos. Xa me pillas. Porque a ver si despois me fazer unha canción heavy, sabes? Quero dicir, non... claro, é world... É que é world music, pero... Por que tes aí nunha lista unha cousa que pon follarín con flow? Perdón. Vale, está por ter, perdón, aquí xa o teño usado. Perdón. Bueno, isto está chereino. No. Previos temazos que tes feito, non? Sí, claro. Isto foi un boom, entón utilicei no así. Espectacular. O de instrumentos é unha liada, estou vendo aquí, porque hai que facelo por pistas. Eu poñería xéneros e depois podemos prepararlo un pouco mellor e facer algo máis. Venga, sí, xa en outros podcasts xa faremos Vale. máis mierdas destas. A ver, a letra, que? Hostia, que violento. A letra, que? Pois a ver, a letra, mira, eles falan dos mallos. Pois entón hai que falar de algo galego. Falamos do noso podcast. Pero en xebre. Vale, o sea, estilo Silva Redonda, pero do noso podcast. Pero entonces... bueno, porque... Dille que fale que unha historia sobre unha persoa, Carlos e Mackenzie. Pero entonces díjolle que a faja el. Claro, sí, vamos a probar así. Primeiro que a faja el, pero vai a facer en castelán. Pero o chat GPT non sabe galego, lo? No. Cajo na cona. Bueno, pues... Hai que mellorar eso, pero... En castelán. Vale. Entonces, a ver si non me fai mal. A ver, voy a poner... Haz una canción sobre el podcast... Vale, pues en mayúsculas. Entre dúas terras. Pero... Non vai ser un pouco aburrido eso. Non, home, vamos a añadir cousas aquí. Composto por... Formado, máis ben, porque o composto a ver se vai influir na... Si, en todo caso sería compuesto. É compuesto, claro, formado por Carlos desde Londres e Mackenzie desde Rianxo en Galicia. Vale, pero... Depois vou poñer se pode facelo en gallego, probamos, pero bueno. Vale, ahora me preocupa máis decimos algo máis. Hombre, claro, porque así va a ser unha puta mierda. Hablan de música en gallego. A ver, pero eu creo que hai que meter aí mandanga, porque hai que facer... A ver, hai que meter aí algún absurdez ou algo, porque senón vai ser vale, como pues moi... dime ti, a ver, eu xa puxen bastante, dime ti. Unha mierda, eu que sei, calquera mierda. Metelle unha trama, hai que meter unha trama, o sea, eu que sei, se enfadan. E un lle escupe outro, non sei, se amenazan. Hai amenaza. Se amenazan. Se amenazan por algún tipo de debate musical. Por los royalties de la música. Bueno, pero eso ya es basarse en historia real. Eso ya es basado en historia real. Vale, entonces, o que pasa é que entenderá lo de por los royalties de la música. Ou será medio que... Sí, home, é unha inteligencia artificial, entende. Por como acabará esta historia? Mal. Poñe mal. Acabará con sangre. Acabará esta historia. E agora vou poñer si puedes hazla en gallego. Vale. Pero, mira unha cousa. Aí parece que está facendo en lyrics. Pero eso é... Sí, eso pero xa, no, pero... vale, vai crear unha letra, vale. Vale, pues vale, entonces eso temos. Cabe a posibilidade de que nos faja unha canción co que acabo de poñer. Pero, de verdad que teño feito así e fainas, vale. Vale. A ver. Style of music.
ponlle world music with bagpipes. With... A ver, si queres, próballe a poñer Galician. Black Pipes así. No. Not black Como? pipe. Como? Deletreamo. Bag, de mochila, B-A-G. Sí. Sí, exactamente así, sí. Exactamente así. Galician Music. Oh, vale, pon world music with Galician bagpipes. Ah, A ver, que non sei. Que eu non sei se isto poderá usar gaita, Eu non sei. non sei. Vale, vamos a probar. Enter a title. A title, ou non sei como se pronuncia. A ver. Pois, Entre dúas terras, song. entre dúas terras, 2 puntos, algo, sabes? Entre dúas terras, 2 puntos, sangre. Sangue. sei. Sangue. Sangue, Vale. sangue. Ahora ides flipar, Tempo real. Voulle dar a crear e vamos a contar canto fai. Vai, contar. Eu digo que vai ser unha mierda. Sí, pero vai na facer en nada, En Hombre, nada xa, de pero- tempo xa fai. Xa está casi A ver, hombre, xa, vale, fai unha mierda en nada, pero vamos a ver. Bueno, mellor é A ver que sale aí. World Music with Galician Pipes. Xa están. Vamos a Vale. poñer a primeira, vamos a ver. Ui, dura pouco, creo que vai ser ca letra que lle puxo. Haz una canción sobre Sí. contas entre dúas terras, formado por yermos desde Londres y Mackenzie desde Riacho. Hablan de música en gallego y se enfadan y se amenazan por los royalties de la música. Ves, é que estás dando eso como a letra. Xa, Oye, ¿Cómo pero, acabará esta historia? bueno, ainda así, mellor do que esperaba, Sí que está, a ver, é un rollo ska con gaitas. sí, pero, Pero- vamos a pero- outra, a ver. Proba outra. A ver. Ui, moi celtas cortos esto. A ver, é que, claro, sona máis irlandés que celta, pero bueno. Isto é un pouco rock, Mago de Oz. Esto non é Silva Redondo, Una canción sobre el podcast entre dúas terras, formado por Carlos desde Londres y Mackenzie desde Riancho en Galicia. Hablan de música en gallego y se enfadan y se amenazan por los royalties de la música. ¿Cómo acabar esta historia? Está bastante guai. Esto, hostia, Mackenzie, temos que... o sea, nos vídeos... Isto é a música de salida dos vídeos. O sea, Bueno, poderíamos facer unha... Hai- É verdade, hai que hai- cambiar a cabeceira. No. No, a cabeceira queda, pero esto, Sí. así, este cacho aí, en plan super cutre, queda genial, No, pero hai que poñer un enjallejo. Veña, a ver, vamos a crear rápido un Pero, tema. vale, pero por eso che decía que é mellor a letra facelo en chat GPT. Pero podela E facer pois en ya chat GPT metemos en a- enjallejo. Pero da igual, porque non ves que está facendo literalmente o que lle estamos poñendo. Sí, claro, pero... Eu de verdad que provei... Que- And click right about. Ah, claro, tiña que poñer o mismo. Non copiei, mima. Non copiei. Ala vai. Vale, pero son informático, xa está. Vale. Vale. E agora, xa está. Agora dei a right about e xa fai unha letra el. Vale. Bien, xa está feito. Xa está Carlos, feito. podes a falar, a ver, veña, dalle. Está en gallego, cuidado, Está en está- gallego, estás de coña. Bueno, increíble, vamos a poñer. Dalle. Bueno, vamos a poñer esto, chavales. Pero Bueno, espera, espectacular. xa que sí que está facendo con Galician Bagpipes, Xa. joder, seremos capaces de poñerlle de forma que se parezca un pouco máis a Silva Redonda, porque de momento... E se poñemos tradicional Galician... Galician Music. Bueno, a ver, proba. Eu creo que non vais saber que carallo é eso, pero proba. No, claro, por eso, é que, Pero proba. pero poñemos Celta, no. Pero que entonces, pero que xa estaba facendo Celta. Xa estaba Sí, facendo... sí, vale.
A ver que poñen, veña, va. Venga, a ver. Bueno, pois que está escoitando e non vendo, está... Está generando, aí, xa está, aí está aí pensando. A ver, Xa casi estén, está masterizando. vamos a ir que a primeira. Aí vai, Vamos ya. Carlos el Lumbres a falar. Oula, Mackenzie en Riancho has coitado. Dúas terras separadas polo mar. Bueno. Música galega queren expresar. O podcast en marcha de bater. Os ritmos da nosa terra a bater. Bueno, algo hai Galego aí, sempre a soñar. A letra é unha puta basura, pero bueno. Compostela a cantar, pero os mozos empezan a discutir. Os royalties non se queren unir. Enfados e ameazas non se irán. Como acabará esta historia claro non está. Carlos di que ten dereitos, Mackenzie non se queda quieto. A música une e separa, a paixón ás veces devora. Rifas por cifras e máis contratos, amizade colgados, poucos datos. A música hermosa pero cruel, en dúas terras hai un fiel papel. Este é como... Pero os mozos empezan a discutir. Claro, que non hai gaita aquí. Bueno, isto non sona a Silva Redonda para nada, pero No, sí claro. sí que ten un rollo. Sí, pero a mí sona a música de juglares en Robin Hood. Non sei. No, a mí soname máis a isto, un pouco casi como, non sei, unha mezcla aí entre música de bar, pero sí. Podemos se lle poñemos o ritmo. En plan, ritmo de tal, no, pero eso non vai a... En plan, bueno, en poñemos plan, a outra, a ver que tal. Ritmo de É muñeira. un instrumento. Oh, Eu dicía pero ritmo... Proba. Muñeira, é verdade. A mellor se poñemos muñeira, pero A ver a eles- muñeira. Isto maio creo que era un paso doble polo ritmo. Agora quedo aquí de botome un triple. Bueno, poñemos outra. A ver, pon un cacho da outra, a ver. É a mesma letra, así que poñémosla un pouco. Hombre, Isto é Leonardo Dantes. non me da... Carlos en Londres a falar, É que isto non é menos galego. Mackenzie en Riancho a escoitar. No. Dúas terras separadas polo mar, música cantar. Pero os mozos empezan a discutir. Eu poñería os instrumentos e xa el fará o que ve. O que ve. Vale, pois entón gaita, clarinete, acordeón. A ver, a túa pequena non a vai coñecer, xa che digo. Como a túa. No, a tuba pequena, o bombardino, non o vai coñecer. Non xenera outra letra. Xenera a mesma. A ver, espera. Así, se lle borro... Pero é porque non lle metimos... Eu creo que hai que ser máis concretos, hai que meterlle máis mierda. Pero bueno, da igual. A mí que se me preocupa máis o da música, se digo a verdad. Proba a poñer os instrumentos que usan Silva Redonda, ves? Vale, a ver. Volví que le chama Clarinete, clarinete, gaita, acordeón. Bueno, si, gaita, acordeón, bueno, acordeón, percusión. tambor, Bueno, si, tambor, bombo. bombo, con platos, bombardino, E e nada máis, non? xa está. Sí, vale. Pero ponlle, pero non haberá que poñer iso. É que non sei como vai isto. A ver, así valerallo, haberá que poñer música tradicional gallega con. Es que non No. sei. No. No, porque aquí se te fijas pon como etiquetas. Vale. Drum and bass, ves? Bueno, non sei hasta que punto isto xa está sendo entretido para a xente, pero bueno, Bueno, vamos a e ver se lle poño Celta así ao gallo. É que non sei se o mellor solo se enfoca no de Celta e manda o resto tomar polo Bueno, cu. vamos probar. Porque Mira, voulle Celta- quitar a ver que xénero fai. Voulle quitar a Claro, ver que xénero fai. Porque o Veña, va. Celta xa o fixemos, entonces a ver se así, eu que sei, fai algo. Cambio a letra. Nada, da igual.
Vale, pois veña. Create. Ti xa mo cambiou músicos e royalties. Joder, vaya mierda de título. Músicos e royalties. Hostia, se poses un Google, nós non salimos, eso está claro. Bueno, pues esta é a terceira tanda e con isto acabaremos. Sí. Porque, A ver, aquí xa está, vamos vamos a a ver. Músicos Xa e tem- royalties. Primeira canción. O sea, sale o único instrumento que non lle Isto é pediu. Juanes, isto é Juanes ahora mismo. Mackenzie en Rianxo a escoitar. Vale, porque hai unha guitarra e a guitarra non lle dixemos que vai ritmo. paradas polo mar, Isto é un fail. música E aparte que coño lle pasa na voz? cantar. Pero os mozos Hai unha empezan a distorsión aí na voz. discutir. Además, parece que fue como una producción así como con pretensión de pop o algo así, ¿sabes? Nada, non nos sirve eso. Hai que poñer... A ver, esta empieza mellor. Acordeón. Esta sí que xa sona algo máis. É un clarinete. Hostia. Esta non está mal. Duas terras separadas por o mar, música galega queren Isto expresar. é a única que se parece a algo máis. Marcha e bater, os ritmos da nosa terra bater, en galego O sea, sempre a non se me sonar, ofenda, quero dicir, en dende comparación. Vigo ata Compostela a cantar. Pero os mozos empezan a discutir, os royalties non se queren unir, enfados e ameazas non se irán, como acabar esta historia claro non está. Bueno, está ben, está ben. A música aquí, Carlos, di que ten dereitos, Mackenzie non se queda quieto. A Carlos di que ten música dereitos, une e Mackenzie non se queda separa, quieto. a paixón quere verdad manter que- clara. Algo de creatividade ten. Os acordes siguen a voar, Bueno, deixar sonar un pouco porque se me melodías ocurreu que unha idea. non queren parar, entre as Pero que esta día ondas xente van a navegar, ten un ictus ahora mismo, ninguén sabe como vai rematar. Teñen que atopar un camiño para seguir Bueno, Mackenzie está co facendo son algo. alivio, a Vos concordia, estás coitando podes esto, e as non valer, decía hasta este punto, proxecto en común ya estades queren querendo manter. pegaros un tiro. Pero bueno, isto é inteligencia artificial, estamos intentando facelo o máis parecido a Silva Redonda. A ver, é bastante impresionante o que estas mierdas fan. Así que, non sei, creo que tamén sería interesante. Este tamén está para debate, inteligencia artificial. O un debate aí como que tivemos dos royalties e do futuro da música e como vai afectar os músicos. Pero claro, isto estaría guai colaborar a xente. Así que, bueno, e nos comentarios o que opinades sobre a inteligencia artificial e tal. Que máis? Ah, sí, bueno, xa acabou. Tamén falamos de que este é o primeiro podcast da segunda tempada, perdón. Gustaríanos escoitar suxerencias de que queredes que fagamos. Se hai algo en especial que querades que fagamos, facémolo. Só tens que comentar e xa está. A ver, Mackenzie, Vale, xa está. eu non... Estou... Xa me quedei sin palabras. Puxenlle os instrumentos en inglés e de que crear outra letra é máis poética. Xa está. Máis Vamos alá. poética. Sí, falei, non puxe nada dos royalties. Falei de que o noso podcast é que estamos a botar unhas risas e que Piruco ven ás veces. Xa está. A ver que pon. E puxenlle os instrumentos en inglés, a ver se así fai, non? Que por certo, o Bombardino pon Euphonium. Cuidado. Euphonium. Bueno, xa temos Hostia. vamos a darlle, a ver. Eso suena como memorable. Clavado. Entre dúas terras eles falan sen parar, de música en galego que nos fai voar, con Maquena e Carlos sempre a comentar, e Piruco de invitado para nos enfeitizar, risas a mares se controlan soltar, historias de festa que nos fai lembrar, A cada os cal tuyos se peor, xuntan hai máis que e a coller de contar, tranquillo que é un surdo. podcast especial que nos fai soñar, e
Entre dúas terras hai moito que falar, cancións en galego que nos fan vibrar. Con É que pico de ten risa un non hortera, podemos parar. Poñemos a outra directamente. Ten un toque hortera. Entre dúas terras eles falan sen parar. Ten música en galego que nos fai voar. Con Maquene e Carlos sempre a comentar. E Piruco de invitado para nos enfeitizar. Para non se enfeitizar, Piruco para non se enfeitizar. Risas a mares sen controlan soltar. Historias de festa que nos fai Bueno, lembrar. No estudio eu creo que a se min xunta non maxia sei. de contar. O, Un podcast a min, especial a máis que nos cercana, fai Digo Redondo soñar. foi a segunda da terceira. Risas a mares sen controlan soltar. Historias Estas... O sea, pero bueno, sí que é verdad que fai algo a veces que pode ter un aire algo de música galega. Pero despois se nota que se... Bueno, non sei. Non sei. Vale. Ahora, como me quedaba un intento, fixen algo estrambótico. Ah, Metal with Bagpipes, puxaches aí. Así, a ver que sale aquí. Veña, va, a última. Venga. Bueno. A mellor de todas. Aí está. Bueno, a ver como vai. Dúas terras eles falan sin parar. De música en galego que nos fai voar. Con Maquene e Carlos sempre a comentar. E Piruco de invitado para nos enfeitizar. Pois, a ver, está guai. Risas a mares sen controlan soltar. Historias de festa que nos fai lembrar. O estudio Unha se segunda. xunta maxia de contar. Un podcast Parecidas, ¿no? Bueno, deixa aí e acabamos o podcast así. Con música Vale. extra. Perfecto. Bueno, xente, Pero bueno, baixar un pouco para que podes falar. podcast durou de Dios, pero non baixes tanto. Aí. Este podcast non sei canto durou, unha hora ou máis, ou así. Unha hora Pero bueno, xusto. eso, antes de que acabe esta canción necesitamos título de podcast. Desinteligencia artificial. Sí, parece moi perfecto. Pois nada, isto foi Entre dúas terras. Marco Rodríguez, Mackenzie e eu, que son mierdas. Carlos Cernadas aí ao outro lado, desde Londres. Queres engadir algo antes de marchar? Nada, que vémonos a próxima semana e a partir de agora durante moitas semanas traeremos sorpresas, non será como a temporada pasada, faremos algunha cousiña distinta, vale? Pois Gracias veñalo. por estar aí. Hasta outra. Chao. Chao. no mar de podcast.